Vilagarcía ameaza con frear a contratación do grupo Mago de Oz para as festas de San Roque. O goberno local reclama á banda unha rectificación pública das palabras do seu guitarrista, que acusou o goberno de Pedro Sánchez de roubarnos a cocaína e as putas. Que tal? Moi boa noite. Rabella asegura que a contratación aínda está en proceso, polo que non existe ningún tipo de contrato co grupo. De seguido ampliamos a información, repasamos outras novas en titulares. O Concello de Boiro traballa na rehabilitación das vivendas dos mestres para darlles un uso social. A primeira delas xa está en execución e rematará nun par de meses. A Deputación de Pontevedra impulsará 5 proxectos de eficiencia enerxética en 38 concellos da provincia. Suporán unha mobilización total de 4,26 millóns de euros. Outes acolleu o acto de presentación do Laboratorio Atlántico do Mar. O Silab House é o primeiro laboratorio digital de difusión da economía e do patrimonio cultural marítimos. A Deputación de Pontevedra abre este xoves o prazo para inscribirse nos primeiros percorridos do programa provincial Máis Bosques. Celebraránse no mes de agosto. Estamos nas novas do día. Comezamos. O Concello de Vilagarcía exixe ao grupo Mago de Oz que rectifique para seguir adiante co proceso de contratación do concerto programado pro vindeiro 19 de agosto. Nunha actuación hai varias semanas, o seu guitarrista, Víctor de Andrés, acusara o goberno de Pedro Sánchez de roubarnos a cocaína e as putas, a raíz do escándalo polos audios entre José Luis Ábalos e Koldo García. O vídeo fíxose viral en redes sociais e foron moitas as voces, entre elas as do Grupo Municipal de Esquerda Unidade de Vilagarcía, que acusaron o grupo de reforzar discursos machistas, banalizar a prostitución e transmitir mensaxes de odio e violencia verbal contra representantes políticos. Por iso, a formación encabezada por Juan Fajardo presentou un escrito para reclamar a cancelación do concerto previsto no marco das festas de San Roque. Dende o BNG pola súa banda reclaman ao grupo que faga unha declaración pública de condena contra as drogas e a prostitución. Ante esta situación, o goberno local vilagarcián pide ao grupo unha rectificación pública. Apuntan que, por moito que se disfrace de humor, non se poden admitir frivolizacións sobre a prostitución ou o consumo de drogas. De que no día de hoxe se produza esa aclaración dependerá que a administración siga adiante ou non co proceso de contratación. E matizan, posto que aínda está en trámite, nestes momentos non existe ningún tipo de contrato con Mago de Oz. De non producirse esta rectificación, o goberno deixará sen efecto o procedemento e buscará unha alternativa para o concerto do 19 de agosto. A Xunta dá luz verde á licitación das obras de transformación en autovía dun tramo de preto dos 5 km da vía de altas prestacións entre Brión e Noia, concretamente entre os puntos kilométricos 11 máis 640 e 16 máis 600 entre Brión e o enlace de Urdilde. A actuación, cun investimento de 11,2 millóns de euros, corresponde ao primeiro dos treitos nos que se divide o desdobramento desta estrada e ven dar continuidade á aprobación o pasado mes de febreiro do proxecto de trazado da autovía entre Brión e Martelo, cun investimento global estimado superior aos 29 millóns de euros. A nova infraestrutura contará con 2 calzadas con 2 carrís de 3,5 metros de ancho, beiravías exteriores de 2,5 metros, ademais dunha mediana de 3 metros. O Concello de Boiro está a acometer a rehabilitación dunha vivenda na avenida Compostela para darlle un fin social. É o primeiro paso dun ambicioso proxecto que contempla a rehabilitación do conxunto de inmobles da zona de Praia Xardín, que antigamente se destinaban á residencia dos mestres. O alcalde de Boiro, acompañado polos concelleiros de Servizos Sociais e de Educación, así como varios técnicos municipais, visitou esta mañá as obras de reforma da coñecida como Casa de Costas, unha das antigas vivendas dos mestres situada en Praia Xardín. O Concello de Boiro está a executar a súa reforma para darlle un fin social, unha obra financiada con fondos propios que ascende a 74.000 euros, máis os 18.000 que achega a Deputación da Coruña para a dotación de mobiliario. Esta vivenda ten un orzamento
que procede dos orzamentos municipais do ano 2024, por lo tanto vemos a importancia de traballar os orzamentos propios e de liberar competencias que non nos corresponden para poder ter disponibilidade os nosos propios recursos pagados ao fin e ao cabo dos impostos dos veciños e veciñas do Concello de Boiro para que repercutan no benestar da sociedade e da ciudadanía en xeral. Como xa digo, son preto de 74.000 euros que pon o Concello de Boiro, aos que se complementan de 7.600, casi 18.000 da Deputación Provincial con cargo a ese post social, ese post de servicios sociais extraordinarios que a Deputación Provincial da Coruña nos pon a disposición para que os concellos, en este caso o Concello de Boiro, os utilice naqueles servicios que máis precisa e que máis se demandan. Esta actuación pretende ser o primeiro paso para a rehabilitación integral do resto das vivendas dos mestres. Ademais de ampliar as instalacións sociais do municipio, o proxecto suporá unha fonda transformación da zona de Praia Xardín, onde se atopan estes bloques de vivenda que datan xa hai máis de 50 anos e levan moito tempo en desuso. Varias vivendas que se destinaban antiguamente a vivendas dos mestres, unhas edificacións que datan do ano 1974, estamos falando de 50 anos de uso, donde xa levan moito tempo pois en abandono, donde, como dicía o concelleiro, fixemos o cambio de usos educativos e que estamos traballando sobre todo o conxunto. Como dicía o concelleiro, este é unha das primeiras que vamos a rehabilitar, pero estamos traballando tamén nos outros bloques. Esta é a vivenda máis pequena, é unha vivenda unifamiliar, os outros son bloques de pisos con dúas plantas e que, bueno, que tamén estamos traballando en eso e que nas próximas semanas pues, tamén faremos noticia dos usos que llevamos a dar, que tamén va a ser usos sociais, non? O Concello estima que a obra desta primeira vivenda poida estar rematada nun par de meses. A rehabilitación respectará en gran medida o aspecto orixinal, aínda que dotando a das máis innovadoras tecnoloxías para optimizar o seu rendemento enerxético. O coche de punto consolídase en Pontevedra. O servizo entrou en funcionamento en outubro de 2024 e, segundo datos do Concello, está a rexistrar ao redor das 165 viaxes mensuais. Así, ata o mes de xuño, o coche de punto supuxo un gasto total para o Concello de 1.500 euros. De manterse estes datos de uso, o Goberno local calcula que a final de ano a subvención destinada a este servizo será duns 20.000 euros. O asunto que se trataba de resolver era pois quen teña unha necesidade puntual podela atender e non, vamos, se que esa necesidade non se podía cubrir pois, por medio da rede familiar ou social que poida ter alrededor, non? Por lo que se ve, pois, si existía esa necesidade, pero por lo tanto estáse satisfacendo, creo que é positivo, creo que valeu a pena todo o esforzo para botar a andar este servizo, pero a rede social ainda sigue funcionando. A Deputación de Pontevedra impulsará 5 proxectos de eficiencia enerxética en 38 concellos da provincia. As iniciativas suporán unha mobilización total de 4,26 millóns de euros e permitirán a instalación de paneis fotovoltaicos nos municipios beneficiarios. No que atinxe a todo o que ten que ver con eficiencia enerxética e demais, a administración local que máis fondos captou, pois volveu ser a Diputación de Pontevedra. Somos un referente a nivel nacional a hora de lograr fondos para a colocación, como sabedes, de panel fotovoltaicos e que vai a levar un aforro estimado de 663.000 euros, ademais da importante reducción de emisións CO2 que ten. Os proxectos terán que estar executados antes do 31 de marzo de 2026. A Deputación asumirá a súa redacción e o presidente asegurou que a institución provincial facilitará cuestións relativas ao cofinanciamento. López enxalzou o traballo desenvolvido dende finais de 2024 entre o organismo provincial e os 38 concellos para conseguir captar os recursos
recursos de Europa e detallou que dos 4,26 millóns de euros que se van mobilizar na provincia, 2,42 millóns proveñen do IDAE, preto dun millón da Deputación e máis de 900.000 euros dos concellos. Caldas, Cambados, A Illa, Marín, Moraña, Poio, Portas, Ribadumia, Sanxenxo, Valga e Vilanova están entre os municipios beneficiarios. Finalizada a obra de instalación da nova calefacción por xeotermia nas casas modernistas da Illa de Arousa. Unha intervención coa que o Concello Insular agarda acadar un importante aforro eléctrico nestes inmobles que acollen o Centro de Maiores, a Escola de Música e a Biblioteca Municipal. Hoxe supervisaron o resultado dos traballos o alcalde Luis Arosa e o subdelegado do Goberno en Pontevedra. Abel Losada destacou que a actuación contou cun orzamento de 183.000 euros, subvencionada polo Instituto de Diversificación e Aforro Enerxético do Goberno de España. A achega foi xestionada pola Deputación de Pontevedra durante o pasado mandato. Estamos aquí nunha antigua fábrica de Salazón e todas as instalacións anexas que foron rehabilitadas, e neste caso estamos falando dun proxecto concreto de eficiencia enerxética de algo máis de 183.000 euros, dos cuales o 80% aproximadamente o pon o Goberno de España a través do IDAE e o resto pois a Diputación e o Concello. Eu creo que estes proxectos, digamos que cuantitativamente pequenos, pero esparcidos polo territorio e con intensidade e con permanencia, eu creo que axudan de maneira absoluta a estas dúas cuestións, non? A recuperar espacios, a mellorar as condicións de, neste caso, de habitabilidade e de mostrar turísticamente o patrimonio, e logo, por outro lado, sempre o que é a eficiencia enerxética. Levamos moito tempo esperando por esta geotermia, por esta instalación, porque ao final levamos 2 anos de espera para a súa ejecución, e por fin xa vemos que está casi rematado, e nada, o Concello pon unha das partes, pon casi 12.500 euros, a Diputación pon outra das partes e fai a súa ejecución, pero o importante é que outra vez máis, como na depuradora e como en outras infraestructuras do Concello, pois o Goberno de España está aquí cos seus fondos europeos. Están en marcha os traballos de mellora do firme na estrada provincial EP 8002 Caldas San Clemente. A actuación enmárcase no acordo marco de conservación de firmes que está a levar adiante a Deputación de Pontevedra. Neste caso, o investimento rolda os 80.000 euros. O total para o conxunto da provincia de máis de 4,4 millóns. A intervención realizarase nunha superficie total de 6.560 metros, onde se mellorará o firme con aglomerado en quente. Tamén se realizarán operacións localizadas de conservación para manter a súa capacidade portante, repoñer a sinalización horizontal e a drenaxe que se vexa afectada polos traballos. O Concello de Vilagarcía renovou hoxe os convenios cos centros socioculturais que non son de titularidade municipal. O alcalde recibiu esta mañá os representantes das asociacións do Carril, o Sixto, o Piñeiro e a Laxe. A firma realízase por 2 anos, contando dende o 1 de xaneiro deste 2025 e prorrogarase anualmente salvo renuncia expresa de calquera das partes. Neste caso, haberá que dar un preaviso dun mes. Segundo o recollido no acordo, Rabella destinará 4.000 euros a cada entidade, 2.000 euros por ano, garantindo deste xeito o seu financiamento pro mantemento e organización de actividades. Goberno local e centros colaboran na prestación de servizos, asegurando que os usuarios dispoñan de todo o material necesario para a realización de actividades como cursos de gaita, baile, zumba ou cociña. O Concello conta con outras 18 casas da cultura repartidas por todo o municipio. Primeiro son as zonas de vida social das diferentes zonas do noso Concello. Segundo, porque moitas das casas de cultura ou casas sociais se fixeron co esforzo dos veciños e veciñas da zona, e nos pareceu xusto dende o principio que tamén tiveran esa colaboración por parte do Concello. Un convenio que nunca se debeu perder, que nunca debeu deixar de facerse, que cando chegamos ao Goberno Municipal de Vilagarcía pois se había decidido polo anterior goberno deixar de facer, e que dende o primeiro momento tivemos claro que queríamos recuperarlo. Tempo para a publicidade, voltamos de contado.
A conselleira do Mar participou esta mañá en Outes na presentación do Laboratorio Atlántico do Mar, o Sea Lab House. O proxecto busca integrar a arquitectura e o patrimonio, a cultura e o turismo do mar, promovendo un deseño funcional e moderno que sexa accesible a todos. As instalacións do antigo estaleiro de Ciprián, en Outes, collían o acto de presentación do Laboratorio Atlántico Sea Lab House, unha nova plataforma web impulsada dende Galicia que busca funcionar como un gran espazo digital de innovación costeira, de axuda na planificación territorial do litoral, baseado no turismo e a economía azul, ademais do patrimonio natural e cultural dun mar inclusivo e sostible no territorio. Na posta de longo do proxecto participou a conselleira do Mar, Marta Villaverde, quen destacou a importancia desta nova proposta, incluída no programa europeo Interreg Espazo Atlántico 2021-2027, impulsado pola Universidade da Coruña, en o que, ademais de Galicia, participan outras rexións atlánticas, como é o caso de Canarias, Irlanda, Francia e Portugal. Neste Laboratorio Atlántico do Mar buscamos, nin máis nin menos, que empoderar as nosas comunidades locais, mantendo, polo tanto, así o noso corazón no mar e tornando a nosa mirada cara ao noso litoral. É por iso que me congratula o seu desenvolvemento e polo que felicito aos nosos socios. Xuntos seguiremos a topar a excelencia dun traballo cooperativo que vela polo ben común, entendido como a protección da que, por extensión, entendemos xa como a gran Galicia costeira. Segundo informou a propia titular de Mar, agora as entidades e comunidades mariñeiras que o desexen poden acceder a recursos e modelos adaptables á súa realidade, obter apoio para deseñar proxectos vinculados ao mar e compartir ou visibilizar boas prácticas doutros puntos do arco atlántico. O proxecto Sea Lab House foi un dos 27 aprobados no marco do dito programa, que conta cun orzamento de 3,7 millóns de euros, dos que 2,6 proveñen do Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional. Goza da praia sen deixar pegada e a recomendación que dende hoxe podemos ver no Paseo de Baltar en Portonovo son varios tótems informativos enmarcados nunha iniciativa educativa impulsada por a Fundación que busca dar a coñecer ás persoas usuarias das praias consellos e boas prácticas para aplicar nos areais e respectar os seus ecosistemas e especies. Concienciar a todo el sector turístico y a todos los que nos visitan en verano en nuestras playas aquí en Galicia. Al final recibimos mucha gente que viene a disfrutar de nuestras playas, pero también tenemos que preservar nuestro medio marino, sobre todo desde una óptica de concienciar tanto a los jóvenes, pero también a esas personas mayores que todavía pues perviven alguna conducta incívica en nuestras playas y en nuestros arenales. Una campaña centrada en la prevención. Trabajamos normalmente al final de la cadena, cuando ya el problema está en el agua o en la playa, ¿no? Y con esta campaña buscamos prevenir. Entonces tenemos que reflexionar entre todos en qué prácticas estamos realizando que tienen una consecuencia negativa, ¿no? A veces, bueno, pues por descuidos o a veces, bueno, pues porque hay gente que no está, digamos, en este tema. ¿Qué buscamos con esas prácticas? Pues que, bueno, las leamos, reflexionamos, busquemos ese cambio que hacemos entre nosotros. Creemos que é necesario que todos os que usamos as playas este entorno que usemos e que coidemos o medio ambiente. Por eso agradecemos moito que elegiramos aquí Baltar como exemplo e nada, decir a xente que temos que respetar o medio ambiente, é unha cousa que disfrutamos todo e porque non vamos a facer pois con un bo cuidado do medio ambiente para que todos poidamos disfrutar. A campaña forma parte dos programas Educación para a Sostibilidade e Plancton. Este plan de conservación territorial permitiu retirar no Concello de Sanxenxo máis de 3,5 toneladas de residuos en sendas operacións colaborativas de limpeza submarina realizadas en abril e xuño nos fondos dos portos de Portonovo e Sanxenxo, coa colaboración de ambas confrarías. A exposición permanecerá no Paseo de Baltar ata mediados de setembro. Entre as boas prácticas recollidas nos tótems inclúense consellos como evitar o movimento de pedras de tamaño medio e o uso de ganapáns nas rochas e na beira do mar para non danar innecesariamente a fauna acuática, escoller cremas e produtos de protección solar respectuosos cos océanos e as especies que neles habitan e aplícalos polo menos 30 minutos antes de entrar na auga para evitar que se disolvan sen exercer a súa acción protectora na pel, non deixar residuos na praia xestionándoos de forma máis adecuada
adecuada en casa ou aproveitar os paseos pola beira para recoller os desperdicios que podamos atopar polo camiño. A Deputación de Pontevedra abre este xoves o prazo para inscribirse nos primeiros percorridos do programa provincial Máis Bosques, que terán lugar no mes de agosto. Trátase dunha iniciativa que promove o contacto directo coa natureza e que permitirá aos participantes gozar das vantaxes dos baños de bosques. Que é un programa que non solamente é conocimiento da natureza, sino tamén de xeito terapéutica e, como ben dimos, uns baños de bosques, non? E como novidades este ano temos pois que vamos a duplicar a capacidade, van a haber dos rutas diarias, polo tanto pasamos de 15 a 30 persoas, pero en cada ruta vai seguir sendo de 15 persoas, e despois tamén va a haber algunha, se non me equivoco o director, pois vai haber algunha que tamén vai ser pola tarde. Como di o diputado, o que se pretende, sobre todo, en este traballo que estamos facendo, é unha concienciación coa natureza. E iso é o máis importante e relevante, darse conta de que temos uns paraxes extraordinarios e poder disfrutar deles. A iniciativa engloba percorridos pola Ruta da Pedra e da Auga en Meis, polo Carreirón na Illa, polo Pazo de Lourizán en Pontevedra e pola Illa de Tambo no Concello de Poio. Realizaránse entre os meses de agosto e outubro. As persoas interesadas en participar nas primeiras actividades que terán lugar en agosto poderán inscribirse a partir das 9 da mañá deste xoves 24 de xullo a través dun formulario que se habilitará na web da Deputación. Máis Bosques duplicou este ano a oferta de percorridos que chegarán a un total de 7 espazos da costa e do interior da provincia e permitirán coñecer a variedade de ecosistemas ricos en biodiversidade de Pontevedra. Todas as rutas, algunhas delas pola tarde, pretenden proporcionar ás persoas participantes unha experiencia chea de estímulos para comprender o método de aplicación do baño de bosque e a conexión directa coa natureza. Deste xeito promoverase a estimulación sensorial a través do olfacto, o tacto, a vista, o oído e o gusto, así como realizaránse exercicios físicos e psicolóxicos para comprender, entender e fortalecer os lazos co medio natural da provincia. Por estes motivos, cada ruta estará limitada a un máximo de 15 persoas. Algúns establecementos comerciais de Ribeira, así como a Praza de Abastos, abrirán este xoves a pesares de ser festivo local polo Día da Dorna. Así o vende comunicar a Asociación Ribeirense de Empresarios, que busca con esta medida facilitar as compras a veciños e visitantes nunhas datas con gran afluencia de xente, tendo en conta ademais que o venres día 25 tamén é festivo, o que supón 2 xornadas consecutivas non laborables. Os establecementos que opten por abrir poderán facelo en horario de mañá. O Concello de Porto do Son vén de renovar o céspede artificial do campo de fútbol Emilio García. A actuación, que contou cun investimento de máis de 191.000 euros, financiouse en parte grazas a unha subvención da Deputación da Coruña por importe duns 145.000 euros. A cantidade restante foi asumida polas arcas municipais. O alcalde Luís Soujo informou do remate das obras de mellora do céspede artificial levadas a cabo nas últimas semanas no campo de fútbol Emilio García. A actuación permitiu a instalación dun novo tapiz sintético de última xeración e a sustitución das reixas do perímetro do terreo de xogo. As obras están rematadas, a verdade que xa levaba tempo adxudicada, na empezamos porque ainda non termina a liga, tivemos unha reunión ca directiva do Son, e quedamos en que, bueno, pois esperar a terminar a liga, e tamén así a empresa adxudicataria dixo que desta maneira tamén tiña todos os materiales e despois que en un mes a remataba. Así é, que está rematada. Tiñamos que cambiar o césped porque a verdade que xa estaba moi machacado e, bueno, pois ademais puxemos un césped de última generación que parece ser que bueno, por parte dos xogadores moi ben, non? O Concello xa programou para o 15 de agosto a inauguración desta remodelación, que coincidirá ademais co homenaxe que se lle tributará a Manuel Deán, o que durante anos fora o concelleiro de Deportes, falecido hai agora un ano. Queremos facer un homenaje tamén a Manel, ao noso concelleiro, que ademais foi tantos anos concelleiro de Deportes e de Cultura, e o día 15 de agosto vamos a facer un homenaxe a Manel e tamén o vamos a aproveitar tamén xa para inaugurar o césped artificial do Preguntoiro. Dende o Concello agradeceron a colaboración da Deputación da Coruña con esta actuación, cun investimento total duns 191.000 euros,
dos que o organismo provincial asumiu ao redor do 80% do custe das obras. E o Concello de Lousame renovará o céspede do campo de fútbol de Cabanetán grazas a unha subvención nominativa da Deputación da Coruña por valor de 205.000 euros. A alcaldesa Teresa Villaverde mantivo un encontro co deputado provincial responsable de deportes Antonio Leira para confirmar a correcta recepción da documentación requirida. Unha vez que os técnicos revisen o proxecto, o Concello e Deputación agardan asinar o convenio de colaboración a finais do vindeiro mes de outubro para poder acometer unha obra moi demandada polos usuarios do terreo de xogo, que se atopaba en moi mal estado tras 18 anos en servizo. O segundo Festival de Muralismo Salmoira chegará a súa fin cun acto de clausura que se desenvolverá este sábado na Praza de España. Entre as creacións desta edición destacou o mural dedicado a Castelao no 25 aniversario do seu pasamento. Aproveitando a finalización dos murais do Festival Salmoira e coincidindo coa celebración do Ano Castelao, o Concello de Ribeira desenvolverá este sábado un acto conmemorativo. Será a partir das 12 na Praza de España e, ademais de representantes municipais, contará coa presenza do presidente da Fundación Castelao ou o secretario xeral da Lingua. Comezará ás 12 da mañá, será na Praza de España, porque ali temos unha vista fermosa do mural de Castelao. E ao ser un acto tan especial, non, desa memoria deste artista como é Castelao, un artista ao final que inspira a todas as galegas e os galegos, vai estar connosco Miguel Anxo Seixas, o presidente da Fundación Castelao, e imos a ter tamén a Valentín García como secretario xeral da Lingua, que agradecemos moitísimo a súa presenza, querer vir aquí ata Ribeira a falarnos e a axudarnos a conmemorar un personaxe tan importante para a lingua e a cultura galegas como é Castelao. Con este acto o Concello pon o mellor broche á segunda edición de Salmoira, que este ano se compuxo de 3 creacións. Unha delas, o mural de Castelao, coincidindo co 75 aniversario do seu pasamento. Xa que a Xunta de Galiza tamén declarou Ano Castelao este 2025, dentro do Concello de Ribeira queríamos render unha homenaxe a este ilustre galego, onde o próximo sábado, día 26 de xullo, celebraremos tamén unha actividade xa para presentar todos estes murais que vimos facendo ao longo das últimas semanas, pero tamén unha homenaxe a Castelao no Concello de Ribeira. Isto súmase a outras actividades que viñamos facendo ao longo tamén dos pasados meses e tamén que faremos en outono e, por tanto, agradecer tamén a presenza do secretario xeral de Política Lingüística ou do presidente da Fundación Castelao. Tras a presentación desenvolverase un coloquio cos artistas e unha actuación de varios grupos de cantareiras do Concello, entre elas as garridiñas, as pandereteiras de Carreira, as ferreñas ou bailadela e sete linguas. Ata aquí chegou a edición de hoxe das Novas do Día. Mañá voltamos con máis actualidade da súa contorna. Sexan felices.